Por favor, Hidalgo, por favor. Fai que xoguen ben, por favor, Hidalgo. Que? Que te pasou? Parece que che vomitou por riba Lendoiro. Estou aquí mandando ánimos desde a distancia ao Deportivo. Pensei que estaba aquí Lucrecia facendo santería. Non, a mí non, é que quero que gañe o Deportivo. Xa iso xo intuía polo rollo que levas en riba. Esta semana o Deportivo xoga na casa. Aí non hai fallo. E logo? Home, porque xogan en Riazor, canta xente vai estar aí apoiando? 1 millón de persoas. Quero dicir, entre os que están en Riazor e os que están nos bares, 1 millón. Persona arriba, persona abaixo. O problema vai ser a semana que ven. E logo que lle pasa a semana que ven? Home, contra quen xoga a semana que ven? Contra o Sporting de Xixón. Claro, que están en Xixón. Hai que mandar ánimos para ese día. Entendes? Que hai moita distancia. Sabes como lle podían mandar moito ánimo? É facer que gañen ese partido. Como? Vendo partido do Depor na Galega. O sábado 28 ás 9, Sporting de Xixón Deportivo na Galega. E non será planazo bonito ver o Depor ás 9. E se gana, a celebrar. E se pierde, a olvidar. E se empata, a beber para decidirse. Ti sabes o que vai ser volver a escoitar? Ai, a fufur desde a bancada. Levan ao xogador na padiola. Chapou o cancerbeiro. Que preciosidade. Non entendeches nada. A verdade é que non. Sabes que fora de xogo é algo do fútbol, porque ti úsalo na discoteca cando te pillan con outro que dis fora de xogo.